Bueno, pois outro día, aquí, conducindo o meu querido Movify, o noso querido cochiño, e deixando entrar a xente neste espacio a conversar, e preguntándolle, e ti de quen ves? Aquí descubrimos persoas, non personaxes. Que filosófico estou hoxe. Pois hoxe vanme asesorar na miña imaxe, quero mellorala. E imos ter a persoa máis indicada para este traballo. Aí está. Que guapo está o cabrón. Que guapo está. Dios. ¡Beban! Buenas, ¿qué tal? ¿Qué tal, yo? ¿Qué tal, yo? ¿Qué tal, tío? ¿Qué tal, tío? E ti de quen ves? Eu daqui, de Ribeira, de meu pai, a miña nai. Ribeira, con meu con... Con B, ó. Con B, que é máis bonito. Aí tedes o xojo, Ribeiriana de sangue, ribeirense. Si mola moito. Dornés. Dorneiriña. Dorneiriña. Que tal, sempre de Ribeira? Quedaste aquí? Sí. Toda a vida? Toda a vida. A ver, en plan Ribeira, Ajiño, donde máis me movía. Ajiño, porque polo meu traballo, sabes? De teu traballo. Todos sabemos de que traballas. Era percebeiro. Era non. Bueno, eso é, xa te expliquei. O oficio de percebeiro non se olvida nunca. Nunca se olvida o oficio de percebeiro. É como andar en bicicleta. A mí me pregunta, como empezaste a ser percebeiro? Pois que ven de familia. De familia. A miña familia, toda a familia que teño, meus abuelos, incluso xa meu... É que meu abuelo, aí onde está, foi dos primeiros percebeiros en Ajiño, sabes? Os primeiros? Sí, porque, claro, a gente tuvo que empezar, non? Como tú non que ser o primeiro. Sí. Tuvo que ser o primeiro. Sí. Pois sí, meu abuelo foi dos primeiros. Ti, a que anos empezaste, ti? Eu penso veciño de todo. Sí, en canto fixen os 18, xa me metín no tema no oficio do mar, sabes? Sí. Obviamente ao principio, ao empezar, estás máis horas guarda todo, porque queiras que non, a ver, ten o seu aquel. Claro, o sea, que foi enseñando teu pai, non? Sí, meu pai, meu tío, con quen sempre estuve traballando, meu pai, meu tío, miña tía, e con meus primos. Tiñes vos profes logo. Mi madre. É que le toda a vida. Eu estaba falando de que esta xente... Non che metía medo? No inverno, cuidado, Sí. Súbenche os collóns á garganta. No, de verdade, é unha locura. Eso hai que vivilo, Levache con apurada? Sí, en eses momentos de apuro, moita tensión, tío, e non te das conta a veces das cousas que pasan, e pasa todo super rápido, que... Sí, pasa todo super rápido e non te das de conta. Pasa... Porque, quero che contar unha experiencia que tuve. Adiante. Que un día levo mo mar. Moito mar, sí. Porque hai días que vas no mar, vas calancho ou vas por terra, non se chama, vamos por mar ou por terra. Este día fomos por terra, e fomos a un sitio ali en Corrubedo. Non é que fose que anduera moito mar ou tal, pero aquí tamén conta moito a experiencia. É saber como o mar entra nas pedras, como tes que agarrarte ou apartarte ou esconderte nas pedras, sabes? Detrás de cada pedra ou o que sexa. Entón ese día, eu obviamente novato de min, esperei, veu o mar, subeu, e levoume, tío. O que quería explicarche que non te das de conta, atención, é todo isto, porque eu tiña a raspa na man, a raspeta que colles e non te das de conta de que a tes na man para nadar ni nada, en plan, non te das de conta que a tes que soltar. Estás en esa tensión que estás facendo forza e non sei, non era consciente de que estaba agarrando a raspa para nadar ni nada. Flipas, eso son momentos que coidado. Como se dices? O que sí, sempre fun moi consecuente con esas cousas, sempre puse un chaleco, todo, entonces estou sempre a flote, sabes? E iso, a verdade é que a xente maior non leva tan ben o de levar chaleco, porque leva acostumbrado toda a vida de ir sin el, pero a verdade é que a min o chaleco xa fome varias, porque vas a flote.
É que a seguridade. A seguridade, tío, de verdade, o chaleco, sí. É que cando ves a xente nas alturas sin cascos, sin Oh, que, sí. tal. É que por moito que che leva o mar, vas a estar a flote, sabes? Como non levas un golpe, Sí, claro, a ver, xa, vas a a flote. ver. O sea, a seguridade, xa, tentamos afos de todo. Exacto, sí. Foron por ti despois. Sí, nada, sí, ese día nada, ese día foi-me levando o mar e cheguín hasta a costa. Sí. Tía, lío, Sí, abollado, nada. Igual si te leva contra unha pedra, non? Claro, sí, o problema máis ben é eso, o golpe, porque os percebeiros traballamos todos, pois, en equipo, porque todos traballamos as mesmas pedras, entonces, se a un lle pasa algo, sempre tes a gente, compañeiro que che poida recoller, ou incluso, sabes, o teu propio, cas persoas que traballas, non? Neste caso, meu pai, meus tíos, pois, sigue con... É que o mar é impredecible. Totalmente. Por moito que anos de experiencia, Sí. sempre todos un erro, mal. É de sempre, este tipo de cousas, basta que che pase unha vez. Non che teñen que pasar moitas veces. Hai que ter respeto ao mar. Sí, hai que ter respeto. É iso, a experiencia. Nada. E ti os primeiros días, claro, ibas con moita cautela. Sí, tiña medo, non me atrevía, queiras que non tamén ganas ese físico, esa agilidade de andar polas pedras ou de non andar, porque meu pai ten máis de 50 anos e se vas correr polas pedras, non hai quen roda. Sabes, eu con 30 non o rodo, sabes? Que sabes onde apoiar. Flipas, empeza a correr polas pedras e non colles. Con máis de 50 anos, eu teño 30, sabes? Non son capaz de collelo. Sí. É que di meu pai e di meu tío, que aí ten máis anos ainda. Joder. Ten coi, sí, é unha locura. Xente experimenta. Sí. Sí, señor. Ahora sabemos por que están os percebes máis caros. Sí. A ti gostas dos persetas? Bueno, eso é unha locura. Comer eso, sí. É máis que, claro, frescos dali, de onde das pedras que collemos, nada, eso é comer. Quer dicir, máis, como dicimos nós, máis frescos nos come o rei. É imposible. No. Imposible. Para nada. É imposible. Para nada, sí, señor. Es xusto o precio do percebeo. E de feito, vale menos do que debería. Porque, por exemplo, na lonja van a un precio, pero chegan a Madrid e triplícanse. Sabes? Claro, a ver, aí tamén influyen os portes, Claro, total. outra vez en lonja, entonces todo vai sumando, non? Pero, xa che dixo, deberían de valer máis. Cal é o teu marisco favorito? A mí gostei moito a centola. A centola? A centola gostei moito, sí. E despois, obviamente, o lumbrejante, o bojavante, con arroz, me encanta eso tamén, vou fazer comer. Sí, Que te ir fino? Sí, eso. A mí o marisco gostei moito. Moito. Vieira, Sí. como a mí gostame, me encantame, sí. É máis que meu pai sempre ten un produtiño fresco, sabe onde comprar, sabe onde coller, entonces, sabes, sempre comi moi bo produto. No, estás acostumbrado ahora. Sí. Estás habituado. De feito, se vou por aí, casi sempre suelo pedir carne, porque nos peixe, marisco, todo eso, é sempre top, entonces Sí. prefiero non comer por aí e comer na casa, sabes? Sí. A que ti xa estás acostumbrado. Ahora tú ya te arroz. Sí. Entonces, en que momento ti, como percebeiro, giro argumental de Pues, me facer asesor de imagen? pois, de verdad que Sempre foi algo que tamén... sempre foi, que vai sabes, seguindo o tema cabeza. da moda sempre me gustou moito e todo, sabes? Non sei, tamén é unha cousa que me pasaba moito que a xente, sabes, cando iba por aí salía tal, e iba vestido tal, cos meus outfits, sempre me dicían de jová que ben vistes tal, non sei que, e sempre me dicían, tío, como non te faz unha cuenta tal, e subes os teus outfits, e enseñas como vistes tal, non sei que, e sempre foi algo que me quedou aí tal, e dixo, pois algún día, igual, eu que sei. Pero igual era o medo a cámara ou algo... Que va, sabes que pasa? Sempre me gustou o tema da roupa e máis os outfits, entonces fun como... Ao principio sí que era moi introvertido, pero despois sempre me gustou así chamar a atención. E que a xente mirara pa min e tal. Non se importaba. No. De feito, me Eso é gustaba. un puntazo, Sí. Eso é un puntazo, Pero a xente que me conoce, meus amigos de toda a vida, o meu cambio foi moi grande. Eu era un A nivel de neno... personalidade. Sí, eu era un neno que introvertido, pero moi introvertido. Desde que quería estar Sí, un sí, segundo plano, Sí. non querías molestar. Sí.
De feito, na escuela, de pequecho, pois eu igual tiña unha mala nota ou así, e a profesora me dicía algo, ou incluso un día falaba con o meu compañeiro, me chamaban a atención, e se a minha profesora directamente me chamaba a atención, eu botábame a chorar, sabe? Já, non sei, da vergonza ou de... Sí. Eu sinto-me identificado, Flipas, Gabi, sí. Pasoume algo por así. Era moi así, non sei, a raíz tamén, meu pai sempre tamén, sí que meu pai sempre foi moi aberto, tal, moi falador con todo o mundo, tal. E el ten unha empresa de turismo, de levar xente a Sálvora, polas Islas Atlánticas, pola Ría da Arousa. Entonces, eu fixen de guía varios anos. E iso, ao principio non quería selo, obviamente. Falar eu con xente, explicar eu así. Claro, que seas introvertido. Claro, entendes? Vou me meter aquí neste verán, claro. E díxeme, tes que facelo, non che queda outra. Hai que, así, tes que facelo, non che queda outra. E dixen eu, bueno, pois veña, pois. E a raíz de ir facendo, pois fun coñendo, confianza, sí. E máis, non sei, a miña forma de vestir tamén foi cambiando. Foi un proceso. Como vestíaste antes? Eu, hasta, a min vestíronme moito tempo meus pais, sabes? Comprabanme esa roupa, eu non decidía, non, e sabes que pasa tamén? Eu como a ti, nós vivimos a época de non había internet, tío. Nós, a quen mirabas, sabes? Non tiñamos ese, vou vestir como este, ou que claro, está... Non tens un referente de moda como tal, de feito incluso vestías como o teu veciño. Exactamente. O referente era o teu veciño que dixías, hostia, como molan esos tenis. Claro, exactamente. Menos quero, tal. Ou senón o que dicía tua nai, tens que poñer isto, Eu tamén foi, é que me sinto super identificado contigo, porque eu era igual. Sí. A mí miña nai vime que roupa é isto, o que hai. Claro, é máis que... Sabes onde vim? Claro, que somos, eu, como a ti, lo que somos xente de pueblo, sabes? Non éramos de ciudades grandes, ni nada. No, pues sí, sinto. Entonces ti nese momento, este cambio de roupa tamén que viveches, en quen te inspiraches? Ou simplemente foches dicindo, non sei, quero isto, vou poñer con isto? De verdad que esa, gustaríame responder a esa pregunta porque sempre me afán, en quen te inspirastes? Pero é que non consigo ver inspirime en esta persona, sabes? Non consigo señalar a alguén. Nasceu de ti? Nasceu de min, non sei, a miña imaginación ou tal. Sí que me gusta, non sei, o clásico mezclado co moderno tamén, sabes? Non sei, vai salindo. En plan, podemos dicir que o meu cambio foi un pouco de pasar do bachiller aí, claro, porque no bachiller xa a xente xa empeza a ser máis maior, xa empeza a atreverse con máis cousas, e ti velo e diste, hostia, eu tamén quero vestir un pouco máis, sabes, ao meu rollo, non que me vista a miña nai toda a vida, sabes? Entonces, pois, a raíz de aí, da ESO ao bachiller e meterme na carreira, tamén tiñas con máis libertad, non? Porque teus pais tampouco che están controlando seguido cando pasas a carreira, tens que irte lonxe, vivir ti solo, nun piso, entón tens que safar ti máis. Pois aí foi a miña época de cambio, de vestir, sabes? Claro, eu tamén o vexo así, non? O sea, ao fin e ao cabo, a vida fai espabilar. Sí, literalmente. Eu entendo que se estás aí nese huevito de tal, tenche todo feito, que pensas que a roupa lava se sola. Mi madre. A usar un plato nasa comida. Após cando diste, hostia, que teño que facer, teño que lavar a roupa, teño que limpar a casa, teño que tal, e diste... Sí. Entonces aí sí que damos un golpe de realidad, non? Totalmente. Tamén agora vexo como, isto que estamos falando así do tema da vida e tal, que ahora mismo eu penso que a xente de agora, chavalada de agora, afronta peor os problemas. Sí. Eu tamén o penso, de verdad. É máis, non sabe... Porque a xente que triunfa é a xente que sabe solucionar problemas. En plan, aquí busques... Sí, pero solucionar problemas na vida en general, sabes? Non sei... A xente non sabe facer eso, sabes? A xente quere todo feito. De feito, eu vou intentar agora pues, promover un pouco nas miñas redes o tema de intenta emprender, monta algo por ti mismo, intenta facer algo, porque todo o mundo hoxe en día quere, pois, traballar para alguén, non ter problemas, quere ser funcionario, todo o mundo quere opositar para algo, sabes? Todo eso, o único que quere a xente é non ter problemas, é non ter que zafar, que buscarse a vida, sabes? Non sei, sinto como que non hai esa gana de, como se chama, de improvisar, de
atreverse a facer cousas, de fallar. Fallar é bo, sabes? É que se non fallamos non aprendemos. Claro, en plan, intentar cousas. É que ese é o clique. É que todo feito, apalancaste, cada vez que eres todo feito, non eres capaz a atreverte a, non sei, a salir da zona de confort. Da zona de confort, e como fixestes ti. Que ao fin e ao cabo, ti estabas eso, levantabaste, bueno, que non sei, non sei se tiñes un horario... Mira, eu cando empecé a facer os vídeos... Que falo dese cando eras percebido. Cando es perceber. Claro, se tiñes ese horario, tiñes Claro, horario ti. o percebe vas dependendo das mareas. Das mareas, sí, bueno. Pues estás anclado a marea. Exacto. Entonces, claro, ti xa acostumbrado a ver a marea, vale, hoxe vamos, hoxe non vamos, ou tal, non sei que, pero estás todos os días a marea, Claro, sí. un pouco. E quedas aí. A que te dedicas? Vou aí, peixo a marea, collo percebe, marcho para casa. Eu sentía eso de ese estancamento, tío. Monotonía. E dixo, mi mãe non podo aguantar aquí toda a Hai vida. xente que sí, que é feliz, que dis ti, no, eu podo estar facendo isto todos os días, Que é respetable, pero é respetable. eu non sei. É Sí. É como a ti, como acabas de dicilo, eso de Crecer como persona, xa non é os cartos, de verdade, te digo. É facer cousas, é ir crecendo, é, non sei, conocer xente, vida, mundo, non sei. a mí me de romper experiencias como esa. Claro, sí. Estamos pensando é unha aquí pasada, sí. que dixo eu, tío, eu esta tamén che dá a oportunidade, este podo que estaban de conocer as personas, a xente nova, vidas super curiosas Sí. e tal. Claro, dixi, pero eu isto, se non fajo isto, non viviría esta experiencia. Claro, exactamente. Sabes? Que Aquí xa é o que dixi, non é polos cartos, é... de verdad, a ver, obviamente os cartos son moi A importantes. ver, obviamente. No momento que cubres esa necesidade de ter cartos para vivir ben e tal, pasan a un segundo plano e sentaste máis, non sei, pa min, a nivel emocional, a nivel persona, a nivel crecimiento, conocer xente, viaxar. Por aquí podes te meter nas que vas, sí. Sei que por aí vamos a Ajiño, é un sitio chulo tamén. Vamos a ver. Sí. Claro, é eso. Pero a ver, ese medo de romper esa, de salir esa zona de confort, buah, ti falas igual con alguén, bueno, eu teño falado con xente ao redor e tal, dice, non é unha tolería. Sí, é que Eso, baste meter un hostia como un temple, tío, e tal. Pero se a me, deixa que me meta a hostia. Sí. Deixa-me, porque a hostia teño que meter. E de feito tamén hai que ter confianza en un mismo, sabes? O que podes facer e que non. Porque eu, antes de empezar con o tema das redes sociales e todo, eu dixenlle a todos os meus amigos, chavales, mira, eu vou facer unhas redes, vou empezar a facer vídeos, e sei que podo facer ben e incluso mellor que a xente que está triunfando, sabes? Pensei, no, e sabía, non é que só pensara, e púseme, e demostrei, no, sabes? Está. E estou tendo resultados. Pero tamén hai que atreverse a romper con eso, non sei, é que de verdade. Que igual che podo ver salido mal. Exactamente. Vámonos, sabes, que joder, que di, a ver, non é que vai a salir ben. Que ti focalizáchelo, tamén terlo constancia, traballáchelo. Tío, é que eso, constancia, traballo, bom. Sí. Saleu mal, A por outra. a por outra. A por outra, totalmente. A por outra, pasou algo. Non pasou nada, sigue, cona. Claro, eso, tío, eres un bo exemplo de eso, de constancia. De romper con todo, de salirches dun traballo Sí. monótono, Sí. claro, que pudo con peligro de morte, Sí, claro, bueno, cada día era unha aventura, Sí, era- pero, ao fin e ao cabo, ti limitabaste a coller para ser. Sí, tío, é que é así. E aquí faz unha cousa, faz a outra, non sei que, non sei cando, non sei que, empezas a tal, e agora vou facer isto, e agora, por exemplo, agora, non? Giraches o teu contenido tamén, Sí. un poquinho, pillaches a variedade. Sí. Pois, Sí. Como ves o futuro da tua conta agora? o que me vaya surgindo, porque é o que che digo, non me gusta estancarme nunha cousa, justame ir facendo. Sí que, obviamente, o tema da moda e todo eso, uno se mantén. Porque é o que che apasiona. Sí, é o que me apasiona, mas justo moito máis quero que a xente sepa que a imagen é moi importante. A xente Penso. é que Non xojamos moito. Xojamos moito, somos así. Eu sempre digo, o teu físico é o teu escaparate. é totalmente. Onde, tío? É o primeiro que vai a ver a xente. É o primeiro. É o primeiro. É que ti non. Cando che di a xente, eu non son superficial. A ver, Nada. non podemos basar tampouco todo no físico, sabes? Sabemos que as persoas, Así está nada. por que non? Sí. As persoas, ti pode estar moi ben vestido, e ser moi guapo, e todo o que ti queiras, e ser incompetente. Sí, obviamente. É faltar ao respeto. Pero vas a entrar seguramente aos sitios antes que outro que non vai ben É vestido. efectivo. Pero é literal eso,
E parte de primeiras tamén a xente, depois unha vez que abres a boca, e diste, hasta un gilipollas, vale, pero unha vez que de primeiras diste, xa lle das a entrada a ti. Sí, e ademais que che falan millor, Claro. Eso é literalmente, eso aseguroche, porque a min pásame. Totalmente. Eu antes vestía dunha maneira, e agora, visto sempre, intento, gustame moito tamén a camisa, eso son cafalla, e máis gustame vestir moito en traxe, a verdade que me encanta, porque tamén che facilita moito a hora de vestir. Sí. Fas o traje e vas. Non hai que che diga nada. Claro, sabes? Obviamente o traje lipiño, camisa planchada, o de sempre, non? E ti si coidas a túa imagen, a xente ve que coidas a túa imagen. Porque que costa máis? Poñer un chándal? Ou poñer a camisa planchada, un traje? Que é o que costa máis? Poñer o traje. Entonces, que é o que che vai a dar máis beneficio, máis vai che repercutir máis valor? Obviamente o traje. Todo costa traballo. E vestir é unha cousa que costa traballo. É que ou tamén é importante que busques cousas que che queden ben. Sí que hai que saber que o que che queda ben, o que non, en plan colores, tipo de vestimenta, en plan máis apretado, menos apretado, máis fit, menos fit, máis oversize, ou máis os tiros máis altos, tiros máis baixos. Obviamente, costa traballo, hai que buscalo, hai que informarse e todo eso. Pero unha vez que te ves ben o diante do espello, transmites moitísimo, sínteste con máis confianza, con máis forza a enfrentar cousas, sabes? Afrontas cousas con máis seguridade. Eres máis seguro de ti mismo. É que é literal. É que a mí gustame moito, tío, estás a mirar a terraza dun bar, a mí gustame moito ver a xente. E analizar e tal, a mí gustame moito. E cando ves un tanto un tipo ou unha tipa, viste que vai ben vestida, e ten un corpo, a mí, igual se te chama a atención, deste, joder, ti, que guai vai. Sí. E ves que vai seguro de si mismo, Que se come. hai xente que genera rechazo porque eu penso que eu quero ser ou ese o... Claro, sí. A mí eu é como... Eso é verdad, que hai moita envidia. É moita Sí, envidia. a envidia é moi mala e hai xente que non sabe levar, e que a toma sempre vai Como un ataque. sí, vai como un ataque, un personaje. Ai, mira ese o flipado, ese, verdad. Sí. Que igual tamén o pensan de ti. Eu, a ver, por ahora non tuve un problema con ninguén, porque tamén igual, supoño que igual me conocen un pouco ou algo, non sei. Sí, bueno, se te conocen de redes tamén. Claro, non sei, pero Tamén sí que, obviamente, eu lunes, martes, miércoles, moitos días vou en traje, porque a mí gustame sempre ir a traballar en traje. En plan, eu teño unha imagen, se vou a un cliente, unha empresa que traballo, que me besa, esta persona, sabes, coítase, cuidado, esta eu quero que traballe comigo porque transmite, pois, sabes, que lle vai ben, porque tamén influye eso, sabes? Un consello para unha persona para unha entrevista de traballo, por exemplo. Obviamente, sin duda. Eu, para unha entrevista de traballo, recomendaría, sí ou sí, mínimo camisa. Camisa sempre. Sí, sin duda, vamos, uf. É que a camisa é, non sei, é outra cousa. Velo unha peza claro. Fundamental, sí. Sí. O camisa, sí. E ti cando vas de compras, botas moito tempo, festache mirar, sabes a que vas? Sí. E máis, non vou de compras. Si que algunha vez vou mirar a ver que hai novo, pero eso é unha vez, non sei, cada 3 meses. Eu vou comprar se necesito algo, sabes? Vou comprar, vexo e compro, e listo. E se non sabes o que vas. Sí. E se non hai, volves pagas. Sí, porque sin duda é a maneira de comprar, porque se vas, compras estas compulsivas, olvídate, estás jodido porque compras cousas que non necesitas. Estamos na tua aldea. Sí, este é a Graña. A Graña. Sí, este é a Graña. Me dei a tomar un café aquí. E mira, ali ves a praia de Corrubedo. Que bonito Corrubedo. Sí, as dunas e todo, estaba aí, sí. Sí. Pois tiña unha compañía de traballo aí en Corrubedo. Sí. Pois xa che dixo, eu de vestir ben é moi importante. E de feito, os meus amigos están xa hasta o carallo, pero bueno, a veces tamén mo agradecen e me piden opinión e tal, porque eu sou moi leñero co tema da roupa, e demais, eu mira, da roupa, e máis de vir ben vestido, xa non só da roupa, sino de vir con unha imagen ben, e que estias guapo, e que estias ben, que se vesa que pensastes o como vestir, sabes? Non que collestes as cousas e pusestes. A cuestión é pensar o que vas a poñer e por que o vas a poñer, sabes? Entonces, eu cando chego a
cos meus amigos a tomar algo tal, eu sempre estou calado, non lle digo, mi má, que mal ves. Eu, si me preguntan, pero si me pregunta, douche las. Has de zapatilla. Doulle zapatilla. Empezo, mire, isto. Si non me preguntas, estou caladiño, listo. Pero como me preguntes... A pregunta, molito. Sí. Porque tamén saben que eu así tamén os ojo de... Sempre vas mal, non sei que, ponte unha camisa, os tenis seguidos, sí. Hostia. Sí. Creo que cando van a tomar algo comigo, intentan vestir algo millor, sabes? Hostia, Sí. xa te esa aura. Porque saben que lle vou dicir algo, como veñan moi mal, saben que xa lle vou tocar o carallo. Sí, se va. Sí. Vos te vou dicir, porque a primeira vez que me supuso algo así como presentar, sabes? Foi, a min chamaronme para dar o pregón en Ribeiro. Sí? Non me avisaron con moita antelación, No. Estamos falando de 3-4 días. E díxeme, queres facelo? E dixen eu, avante. De unha. E listo. Estaba pensando, hostes, me cago en Dios, o que vou facer, sabes? Pero, avante, tío, estamos aquí para dar con todo. Entende? O sea, bueno, a xente ao fin e ao cabo, Sí. a ver, ti ponche en persona aí a dar o pregón e ojo, o sea, claro, eu entendo que hai moita xente lle genere, e que hai moitos creadores de contido que non son capaces de falar en público. Claro, mira, é que eso... É que claro, ti estás falando cunha cámara. Coa cámara e tampouco... E editas todo, despois. Sí, claro. É que ti, ao fin e ao cabo, ti non eres consciente da xente que te está vendo. No, Como que, non eres. Sí, ti ves aí, No. dis 5.000, 3.000, 4.000, 20.000, 3 millóns. Sí. Pero dis ti, 3 millóns. É o que se di rapidísimo, Claro, e dis ti, 3 millóns de personas. Cuidado, Claro, É é que eso peta a cabeza. Sí. É claro, é como que como moita xente tencho de 3 millóns, pues se poñen 3 millóns de personas diante túa, A mirar para ti. a mirar pa ti, mentras pintas o gilipollas, Sí. Nada, explotas. Sí. amigo. Claro, entón moitos eu penso que cando dá unha exposición ou tal, xente ao mellor que ten millóns de seguidores, Sí. fai, Claro. uf, que eu aquí, claro, porque estás acostumbrado a ter un móvil ya, A un móvil. non é a ver nadie. A nadie, non me sa ninguén. E xente que tamén non é capaz de gravar se hai alguén, Wow. sabes? Sí. Pasa moita xente, ten que Eso- estar, Sí, eso tamén se practica todo, me refiero... Entón é cuestión de cuya práctica, xa te dixo. e ti unha vez que agora que estás, introducido nas redes e máis, tú veches, paran te ves pola calle, ou non ves, ou miran, Sí, pero o que che contentaba, que, mira, por aí vai a Praia do Vilar. O Vilana, isto xa conosco, Sí. Pois sí, a verdade que me paran para pedir fotos, ou lle gusta moito como é contenido, me falan e tal, sabes? A verdade que a mí gustame moito, que me paren e todo eso, sabes? Entonces, eu encantado con todo eso. Pero encantado. foron agradables. Sempre, nunca tuve ningún problema. No. O tema dos haters sempre se queda nas redes. Cando a xente está en persona sempre che falan ben, que guai, sí. Que maravilla. Nunca esperaba eso, sabes? De que a xente viñera a falar comigo por conocerme polas redes e tal, guau, eso é Aí é cando en realidad diste, é que hai personas detrás. guau, é unha pasada, E a veces non te das de conta porque moitas quedan a mirar e non che falan por vergonza ou porque simplemente che conocen e quedan a mirar para ti. E ti costas, sabes? Moi bien, É unha locura, será, Sí. ok. É unha... E non sabemos, a veces non se sabe hasta canto chegas que, cuidado, É que no, aí non somos conscientes. Non. Non somos conscientes. Sí. E tes algún ti, o sea, xa dixetes que non te inspiras en nadie Sí. e tal, pero hai alguén que admiras ti no mundo da moda ou admiras, tes algún que eres fan de, así de alguén? É que eu non son fan de ninguén, macho. De verdade te digo, non son fan de ninguén, é que Bueno, a ver, si, eu, miro, de verdade te digo, Sempre. eu sigo xente polas redes e tal, porque me gusta o que faja ou porque, pois, por apoiar tamén e todo iso, sabes? Non é porque eu sea fan de ninguén, sabes? É que eu antes de usar as redes para traballar, nas usaba.
literalmente nada se usaba. Non subía nada. Unha foto cada 2 meses, sabes? Literalmente. Eso era unha locura, Entonces, viste, sabes? E ademais, a primeira vez que me invitaron a ir a un sitio de influencers e tal, eu non conocía a nadie. A nadie, sabes? Entonces diste, ostras, vou ter que empezar a buscar algo da xente, que senón... De quen é ese, tío? Vou ponerse aquí o raro, Deus. Pero sí, literalmente, non conocía a nadie, chaval, mi madre. Fua, que pasada. Non te vedes, hostia, que pinto aquí, non? Sí. Tu vedes eso? Sí, o que tuve moito, tío, ao principio foi este síndrome de verte en terceira. Sí, ese de verte en terceira persona, wow, ao principio era unha locura eso. Dijo, veste como en perspectiva, non diste, hostia, que cojones está pasando con todo esto tan rápido, que evoluciona tan rápido, sabes, que se chamen marcas de todo, sabes, empresas, cousas a facer, vente aquí, vente acá, non sei que. Wow, eso, a verdade que sí que foi unha pasada eso. É que eso o Sí, poder, non sei se cando ves aí que diste, como faz eu falaba con Pablo Emei, con Eixe. Falamos desto porque tomamos esa conversión que acabas de decir de ese síndrome de impostor, creo que ten casi todo. É unha pasada, eu creo que ten que ter o Que que empezase con esto e dije, que carallo pinto eu aquí? Inicialmente, estou aquí. E a ti pasou o mío, porque nese evento, igual, non sei, pasou... a min pasábame, estaba constantemente con ese síndrome ao principio, sabes? Ahora xa nada, pero ao principio... Dentro de ti. Sí, sabes de min, tío. En plan que tanta xente che vira, tantas, sabes? Medraches. Sí, é verdade tan rápido, sabes? Parece que non, pero as redes pejas un vídeo viral destes e pejache un chimpazo, tío, e empezas a subir, é unha pasada, sabes? Os controles, comentarios e mensajes privados, é unha barbaridade. Entonces, aí ves realmente a canta xente chejas e todo, sabes? Non sabes como reaccionas, nunca estuvestes aí, nunca fizestes eso, sabes? O que sí que, isto, non sei, recomendo yo a xente, en plan, que intente visualizarlo, sabes? Eu non sabía que iba a chegar a tanto, pero sí que visualizaba que pudera chegar a tanto, sabes? Non sei se me explico. Sí, ti tiñas como, sí, vou non conseguir, pero dentro de ti dicir, o sea, que dentro de ti, no, igual non consigo. Claro, pero dixo eu, podo chegar aí, pode pasar, entonces, que pasaría? Para visualizando. Claro, para que non sea como un imprevisto ou de repente te veas, sabes? Porque queiras que non, as cousas a primeira vez que pasan é máis complicado reaccionar si só pensases e todo, sabes? Entonces, eres moito de proyectarte. Sí, é máis de pensar moito as cousas, é máis de creer, en plan, eso de falarte contigo mismo, co teu interior e darte ánimos, eso sí, sin duda, sí. Eu creo que hai que facer. Despois ves ti por internet, en plan, flipados e tal, e así que din, eu falo moito comigo mismo, creome moito, pois hai que facelo, Non, hai que facelo. Sí, joda, eu de feito, tamén fago eso, sabes, de analízome, tamén, eres autocrítico, ti? Sí. Justamente... Ves os teus vídeos? Sí, obviamente, 30 veces. E antes de subilo. Ves os meus vídeos seguido, gústame intentar que sean perfectos, aínda que non son capaz, pero bueno, doulle máis voltas. Sí, analizos moito porque... Que fallei aquí... Claro, ou porque este foi mellor, este foi peor, sabes, todo eso, sí. Wow. Obviamente, nós que facemos vídeos sabemos como funciona, e os primeiros 3 segundos son moi importantes, pois eses doulle moitísima importancia, estou en riba, a buscarlle a maneira, sabes, sí, son super autocríticos, sí. E crees que con isto se liga máis? Pois, sí, obviamente, sin dúda. É máis que che fala moita máis xente, é máis conveniencia, é máis, como se chama, interés, é máis fala che xente que antes non che falaba, eso, sin dudalo, sí. Tú eres unha cousa, Gabi? Tú eres unha cousa. Sí, tú eres unha cousa. Sei que eres moi fan de Dragon Ball. Oh! Trouxe un chao un Vegeta. Un chaveiro. Pero me tienes que trenar. Me lo gusta. Joder, tío, moitas gracias, tío. Que está chulo, Oh, pues bueno, pues ya.
Bueno, colgado. No. Tío, dices que tenés non. Sí, home, un detalliño por invitarme a vir. Eso, pues ahora vou ter que pedirlle regalos a todos. Ai. Pues este es el listo gato. Sí. Para todos saber, entonces un regalo. Ai, ves? O típico chantaje. Eu, xeito unha vez, que che gustan os coches. Moito. Sí. Entonces os coches. Son máis Aspiras a ter un coche guai ou... Que pasa? Tampouco lle das tanta importancia. En realidad, gustan os coches, pero tampouco diste, bueno, non me vou flipar e quero ter un... Sabes cal é o tema? Prioridades. Sei o que... Bueno, sei onde hai que meter os cartos e sei Moi non sei. boa esa, moi boa. De feito, arrepíntome por unha parte e por outra non. Eu, cando comprei o meu coche, comprei no novo. E arrepíntome de non habelo comprado de segunda man para aforrarme uns cartos, sabes? Pero que pasa, tamén estou vendo que nunca me dou un problema por hora. E se van alá 6 ou 7 anos de coche. E diste, sí, por unha parte, outra parte, pero sí que valoro moito onde hai que invertir os cartos e onde non, sabes? Intentar que eses cartos che poidan generar algo ou que sea unha inversión para algo. Por exemplo, é unha roupa, antes non tanto, cando era máis pequeno, que sí que compras un pouco a un tontún, pero agora valoro moito que compro, e que teme que valer para ir ben, unha inversión. Eu iso ves unha inversión da miña imaxe, sabes? Por exemplo. Ou comprar mellor equipación para facer vídeos, rollo cámaras, focos, micros, todo eso, sin duda, publicidade, invertir en, non sei, o que sea, pero eu quero montar unha boa empresa, é que esa non só unha, vou intentar facer máis cousas, entendes? Non é... Sí, sí, moi ben, pois esa actitud é o que hai que transmitir, Sí. é atreverse, como falábamos antes, atreverse. Eu de verdade que lle digo a todo o mundo sempre que, jova, que intente montar algo, que se arriesgue, o tema de non ter medo a arriesgarse. Claro que é incertidumbre, diste, vou me arriesgar e vai a pasar isto, pero é que se non, as cousas fáciles, as cousas difíciles son as que dan o maior beneficio sempre, sabes? Entonces, Como foi eso de crear contido na LED? cuidado, é que é como me gustou, é máis como quisen sempre. Eu que sei, é no idioma que sempre me gusta, é que máis é como mellor me expreso, sabes? Eu se falo en castellano, podo me trabucar, podo dicir algunha palabra mal, podo incluso estar pensando como dicir isto, sabes? Pero en gallego sáleme solo, é máis, é o meu idioma toda a vida, sabes? É o que me gusta. É máis, gustame moito que hoxe en día a xente este atrevéndose, vai a máis alrededores, e lle den caña, eso encántame. Que é máis a piña que fai, isto non o sabe a xente, pero a piña que hai en Galicia, sabes, entre a comunidade, eso é moi bonito, eso, moi chulo. Eso é increíble. É que moi chulo, Eso... estamos rompendo, tanto ti, María Prado Rúa, Prado Nemíguez, está o Luis do Río, ora son a cabeza máis e tal. Estamos rompendo de que temos un alcance da leche. Enorme, sí. A xente está indo con eso na cabeza de es que en castellano llegarías máis lejos. Lexos aún. A donde? A donde teño que chegar? É que depende, aí está, a que queres chegar? Queres facer, sabes? A China non É que nesta vida non triunfa o que máis chega, sino o que sabe gestionar eso, sabes? Se teño unha comunidade forte, Claro. É máis, buscarte ti tamén as castañas, saber buscar, eu que sei, maneiras de facturar por outros lados, non só sea, sabes, non sei. eu dicía, porque, bueno, ti seguirás un de preña de aquí de Galicia. Sí, eu teño un 90 largo por cento, joder. Eso é moi importante. 90 largo. Claro, porque me dice, no, é que eu teño 200.000 seguidores, pero... Claro, a min falame moitas marcas, e tamén creo que supoño que un pouco por eso, porque Eso non vea. unha marca gallega que só venda, por exemplo, en Galicia, ainda que vendas algo fora, pero o maioría sí en Galicia, que che contrate a ti, vai a ser máis barato e vai a ser máis Eficaz. eficaz, tío. E incluso, unha marca de fora que se queira promocionar en Galicia. Se entrar a Galicia. É mellor. Vai ter en Igual conta, que ti. obviamente. A que vaya alguén que teña 100 ou 200.000 ou 300.000 seguidores
repartidos. Elo. Vaya Porque correr... o mellor ten Sí, sí. un 2% en Galicia, Elo. que xa é o que tes ti, Tamén, claro. ou tes máis ti. Claro. É máis... cobraría o doble, ou triple, sabes? Que eso... E claro, di, pero que tes... pero mano, non analizamos isto. Claro. Ti sabes que as reproduccións que vas ter son de aquí. E van a ser full gallego e van a ser o teu público objetivo, sabes? Entón, se unha marca, eso, diste sartenes José María, que ahora vai te imaginar que exista. Carallo. Non sei aquí, puli, sartenes José María. Quero un profesional en Galicia. Hostia, o inteligente non é contratar alguén que teña medio millón de seguidores, que algúns tamén son de Latinoamérica, de que non sei que. Claro. Sí, sí, sí. sentido. Non ten sentido ningún. Vamos a, quero profesional en Galicia. A buscar aí. Por eso, Claro. por eso especializarse tamén é focar a un público objetivo e a veces é mellor É que... separarte, Sí, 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 sí. Diferenciarte, exactamente, o que diste. marcar a diferencia. Sí, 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 totalmente. Estamos dando aquí unha charla de crecimiento Sí, ya te digo. personal, Pero a mí... broma, masivo. Justo me moitísimo, a min o tema do crecemento personal, de montar unha empresa, de crecer, a min isto flipame, é que é o meu mundo. Sabes? Sí, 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 sí. É que me Ao encanta. fin e ao cabo eres ti. Sí, sí, sí. A tua vida eres ti. Non é nadie. Sí, sí, sí. Nadie che vai nin dos pais, nada. A tua vida eres ti. E que na leva contigo mismo eres ti. E imagen só hai un, por eso hai que coidala e hai que estar orgulloso do que faz, sabes? Obviamente sempre tamén é moi importante ver para atrás e saber que estás mellorando, sabes? Que non é o mismo sempre, que si que vas avanzando. Hostia, vou crecendo, ou facendo as cousas mellor, ou valo intentando, sabes? Entonces, eso é moi importante, ir crecendo e manteca. De verdade, eu estou convencido de que traballo duro, tío. Darlle caña, nadie che regala nada, a suerte existe para quen o traballa. Hai que estar aí no momento que hai que estar. Se non estás... Entonces, ti, o teu futuro enfócalo seguindo a, bueno, veste xa, te visualizaste de que compras máis grande, non? Sí, pero tamén quero, seguramente acabe pasando, de montar un local ou algo. Sí, Vale, esa idea tamén. sí. Quero ter O local físico. Algo físico, sí. Quero ter algo físico. Sí, ves moi importante porque as redes sí que che separan moitas persoas e a min non me gustaría perder ese contacto ca xente ni nada, sabes? Entonces eu sí que ves importante, o tema dun local. Estamos moi distantes Sí. do mundo real agora, Todo, esta vida todo fluctúa, sabes? Tes que ir, ¿no? Fala, non? Sí. Esta vida todo fluctúa, entonces a xente vai xa, non sei, obviamente isto xa estou inventando, estou pensando, que a xente ten que en un momento vai a cansarse de tantas redes sociales, desconexión, sabes? Entonces, pues, sí que me gustaría algo físico, Xa verdad? foi algo, Xa, Sí, claro, sí, sí. xa a xente tamén non está, incluso ainda había un artículo aí de que non sei que en Londres os chavales estaban como dicindo de que ojalá naceran nun na época de sí, tamén de non tamén encarnar. o vin eso, eu tamén o vin eso. Sí, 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 sí. A ver, nós tomamos, ti, eu, tomamos unha adolescencia. Claro, nós vivimos eso. Sí, Non sei se vivimoslo. antes un SMS, ti, Meu, o SMS, Sí, é xogar as chapas, as canicas. os tazos. Sabes, xente que... Eu creo que a xente non sabe que é xogar as chapas, aos canicas, aos tazos, a cambiar cartas, Eso non hai hora. Non hai. E tamén non saber o... Joder, tío, que falamos ahora, tío? Un SMS, tío. Ahora comunicas en cero como, tío. Sí, tío. totalmente. E antes tienes que pensarlo. Sí, sí, E antes sí. perdías o móvil non pasaba nada. Eso é unha pasada. Sabías chegar a casa, habías quedado cos teus amigos, sin problema, mi madre. De feito, mira, muchísimas cousas. Eu, sí que uso moito WhatsApp, non? Pero, aínda así, eu se alguén quere algo meu ao momento, tenme que chamar. Así non berro, me difiero. Ai, valei xa hai media hora, non me contestaste. Tío, chámame. Que coño faz? Chámame por teléfono. Se é urgente, sí. Sabes, é que a xente non se atreve a chamar por teléfono. Eu non sei que vou dicho. Eu me conto unha cousa, tío. Para ti ahora non, porque para ti chamas. Sí, sí, sí. Eu sempre chamo, sempre, sí. Pero estuve falando con varias personas e que lle costa moito incluso reservar un restaurante. Buah. Chamar e reservar. Eso ves. Eso é que se está perdendo. En plan, as redes o que van é que
perdes o contacto físico e máis as relacións sociales e esa habilidade de falar con persoas. É iso que move o mundo, é saber falar cas persoas e contactos e todo eso, sabes? Porque as redes é difuso, non é medible. Pero ti chegas e defendeste, sabes te vender, entendes? E sabes falar. De feito, eu, para traballar con alguén, sempre é unha cita previa para ver, sabes, se hai pois conexión entre que vai a ben as cousas, sabes, que non sea solo cartos. Totalmente. Eso non, eu non busco eso. Eu quero crecer, que estar orgulloso do que fago e estar orgulloso de que un quen traballo tamén, sabes? Entonces non me vale calquera cousa. Ao principio pode ser, pero agora que me vai ben, era boa. Agora... sí. Ao principio, obviamente todos empezamos desde abaixo e a veces non podes elegir, eso está claro, pero se cando no momento que che vai ben, mira, isto é o que hai e non quero prefiero non facelo que facelo a contrajusto. Eso. É que é iso que che guste, tío. Nós temos unha pregunta aquí de Movify, que vará un pouco así salseante, por aí baixo. Ti como ves un coche, estamos aquí dentro dun coche, como ves o ritual do amor dentro dun coche? É cómodo? É incómodo? Como ves? Ai, aí non existe incomodidade. Ostras! Eso non se pasa. Non, bueno, se che contaría. Dache igual. Pon o puro. Sí. Pon o puro vale ben. Vouche dicir unha cousa. Cando comprei o coche novo, aí non pasaba nada. Non se pode pasar. Non, aquí non. O sea, o coche novo non. Cando comprei o coche recién estive. Tío, que Sí. é unha liada, Sí. Pero donde sea. Home, claro. Era bo. Dentro ou fora do coche? Incluso, para fai frío. Oxe. Bueno, oxe... Sí, bueno, sí. É unha liada así e... Tamén, a ver, se estás moi quente, onde pille, non? Como é? Hai xente que é así, Home, É incómodo, por mí é incómodo, tío. a ver, eu que sei. Obviamente, A ver, cómodo, a ver, está claro, non? Máis cómodo é unha cama, pero eu... nada. Onde se ve? Eu non fago ascos, Exacto. Pero no teu coche no momento non. Bueno, xa pasín por máis de nada nunca, pero agora de igual... Xe temos unha edad, como Dios. É que é así, tío, mira. Cal é o teu electrodoméstico favorito? Electrodoméstico? Tío, esa é unha boa pregunta. Eu que sei, o microondas uso moito, por exemplo, eu que sei. A ver, a plancha tamén a uso, porque hai que planchar camisas, sí, pues, sí. O problema de usar camisas é que as hai que planchar. Ese é o problema. O ter moitas camisas hai que planchalas. Os pantalos de lino... Plancha tanto roupa, a xente... A xente, tío, de verdade, eso... Pero eso é de sempre, por bajancia. É máis por deixadez. Porque hai que planchar. En plan... Porque a veces tamén se oye moito o tema de... a ver se facemos que nadie planche. Estás paros. Sí, rollo, que se volvan ao costumbre non planchar e que a roupa desplanchada, hai que ir ca roupa arrugada. A xente tamén hai que deixale. A veces é moito mal. Unha purja. A xente que non plancha a roupa. A xente vai se olla. Pero eso é sempre, comodidade, pasotismo e a la veña. Todo feito. Bueno, Iván, que tal pasaches? Bueno, a verdad que moi ben, pasaseme volando, verdad, Ten paso aquí? Estuvamos arreglando o mundo. Crecimiento personal. Eso... Crecimiento personal, desde os seus. Iván, eu... Bueno, xa nos conocíamos de antes. Hai confianza. Que tuvemos aquí un toque, tuvemos aí unha especie de show, que isto é temporal, non sabemos cando vai salir, pero nada, tío, gracias por o que faz creando contigo en galego, xa que todo. Gracias. Sabes, aportas moitísimo á comunidade, tamén foi un descubrimento. Moitas gracias. Totalmente. Mola moitísimo como vas evolucionando e que peleas por poñer o galego por diante, sempre.
e demostrar que temos unha profesionalidade brutal. Que hai, E joga. con moita potencial. É que hai, Esta- sí. Hai, non. Sí. E sempre hai o mismo de sempre. Non é a mesma de sempre. Hai nivel e podese conseguir cousas moi top e están por vir. Están por vir. Están por vir. Seguro. Home. Estarei eu para velo. Bueno, non quero morrer agora. Me dijo aquí como, bueno, que me quedan 3 días. Joder, a puta. Bueno, Iván. Vai. Deixeste aquí, Vai ser, tío. non te me tires ao mar, ni nada. Ai, eu sei, fai un modiña en la playa. Pois veña, vai. Vaite, tío. Moitas gracias por todo, xa sabes. Son 50 euros. Despois. Cuidado. En B, Sempre. Veña, chao. Chao, Fabi. Biman Style. Se nos va nuestro creador de contenido de moda en galego. Por favor, aí o deixamos. Que será o seguinte? Non sabemos, aquí non sabemos nada. Víamos a fluir, a disfrutar. Quen será? Un bicaso, ata mañán. E pola sombra.